As cobras de Teseiro. Neste mes de novembro, como a todos os anos, se celebra o agosto e as nenas cantamos. Gústame a castañas, tamén quero bailar, xogar con mis amigas ata reventar. Nesta festa celebramos e asamos moitas castañas, aunque non no monte onde temos as cabañas. O martes da semana que viene un día especial festejamos o magoso no novo festival. Ricas castañas asadas. No magosto comeremos todos xuntos no patio e tamén bailaremos. Festexamos o magosto, cantaremos, bailaremos, comeremos castañas e xuntos nos divertiremos. No magosto bailaremos, aínda que con distancia, comeremos a tarta de castañas con ansia. ¡Hasta luego!